Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, doulles conta dos asuntos máis importantes sobre os que tratamos e adoptamos acordos. Varios temas propostos pola Consello de Educación. O primeiro, que ademais é cumprimento dun dos compromisos adquiridos para levar a cabo nesta legislatura, consolidar, por lei, ademais, un modelo de ensino híbrido que permita a convivencia das ferramentas digitais, das novas tecnoloxías e as ferramentas de ensino tradicional, baseadas, non só eso, pero, bueno, as máis identificables, baseadas no formato papel. Neste modelo híbrido, é no que creen, segundo datos do IGE, 86% dos galegos, e, por darlles outro dato, 92% das familias vía necesario, opinaba que era necesaria, unha lei para regular o uso dos dispositivos digitais nos centros escolares. Fomos a primeira comunidade autónoma en prohibir o uso de teléfonos móviles nos centros educativos, como recordarán, e ose cumprindo todos estes compromisos, tomando nota destas elevadas porcentaxes de preferencia das familias galegas, ose aprobamos no Consello o proxecto de Lei de Educación Digital de Galicia, que ten o obxectivo claro de afrontar a transformación tecnolóxica e social, preservando, garantindo as máximas prevencións para a comunidade educativa. Imos ser a primeira comunidade autónoma en regular por lei, polo tanto, o uso da inteligencia artificial no ensino, un dos contidos desta lei, e tamén o dereito, regulado por lei, garantido por lei, á desconexión digital do alumnado. Foi unha lei con moitísima participación, moitísimas achegas, 900. De todos os proxectos de lei tramitados pola Xunta de Galicia, este foi o que recibiu máis achegas, 900, máis de 900 achegas durante o período de exposición pública. Isto dá a mostra do interese de todo o que regula esta lei. Unha vez aprobada hoxe esta norma como proxecto de lei no Consello, agora irá ao Parlamento e o obxectivo é que no ano que ven, está a piques de rematar este período de sesións, que teña tramitación parlamentaria durante o período de sesións que se abrirá despois do Brao, e que entre en vigor no ano 2027. Por lembrarlle, xa foi o xeto de tratamento en algún Consello da Xunta de Galicia, cando empezou a exposición pública, as novidades principais que quedan incorporadas ao proxecto de lei é que queda prohibido gravar as clases sen autorización, dá igual que sexan presenciais ou clases online, con algunhas excepcións moi concretas, e tamén queda prohibido a difusión dos exames dos alumnos en redes sociais. Tamén vaise delimitar nesta lei cando se pode usar a inteligencia artificial, en que supostos e baixo que condicións usar a IA no ensino, e tamén queda extendido, garantido, na contorna digital, a condición de autoridade pública do profesorado que xa ten nas aulas físicas. Tamén o uso do móvil para fins pedagóxicos vaise permitir, é dicir, antes non se poderá, vaise permitir a partir de terceiro da ESO, non en calquera curso, como sucedía toda agora, e o uso individual de medios digitais nas aulas farase a partir de quinto de primaria e non antes. Antes vanse priorizar as ferramentas tradicionais. Bueno, estas son as principais novedades. Agora, xa digo, entrarán no Parlamento e esperemos que estea en vigor no ano 2027 para consolidar un modelo de ensino híbrido que combine, como decía, o recurso, o aproveitamento das ferramentas digitais coas recursos tradicionais que sempre se empregaron no ensino en Galicia. Outro acordo en materia de educación, hoxe acordamos prorrogar, xa é o terceiro ano, a matrícula gratuita nas carreiras universitarias e nas ensinanzas artísticas superiores. Como saben, para os alunos de primeiro curso, gratuidade total e nos seguintes, para os que vayan aprobando unha porcentaxe de asignaturas segundo os estudos de que se trate. Esta medida favoreceu no último curso a 27.700 alumnos, casi todos de grados universitarios, 26.700, e ao redor dun milleiro de ensinanzas artísticas, e o aforro calcúlase en torno a 20 millóns de euros que as familias galegas xa non teñen que pagar. E, ademais deste acordo de prorrogar a gratuidade das matrículas universitarias, adoptamos o de congelar
por 16 anos consecutivos, contando o acordo que acabamos de adoptar, congelar as taxas universitarias para aqueles alumnos e alumnas que non se poidan beneficiar da gratuidade. Terán as taxas universitarias novamente congeladas e xa van 16 anos consecutivos. E con este acordo, Galicia vai ser a segunda comunidade cos créditos dos graos máis baixos económicamente e tamén estamos na cabeceira das autonomías cos custos, as taxas de mestrados tamén máis baratas. Outro acordo en materia de educación, nas súas competencias en materia de I+G+I, recordarán que fomos unhas primeiras comunidades en apostar pola chamada compra pública innovadora, que son esas ferramentas ou tecnoloxías que son necesarias para prestar servicios, pero que aínda non están no mercado, é dicir, experiméntanse por primeira vez. Esta aposta punteira de Galicia pola compra pública innovadora levounos a que xa levemos casi, dende o ano 2007, que foi cando empezamos, casi 400 millóns de euros investidos en compra pública innovadora. Queremos seguir por este camiño e hoxe reforzamos a compra pública innovadora captando 12,5 millóns de euros para seguir facendo proxectos punteiros en eidos claves como a seguridade alimentaria, o medio ambiente ou a pesca. En total, 21,5 millóns de euros, achegamos o 40% e captamos a pretensión de captar os cartos restantes. Eses 12,5 millóns que les decía. Iniciativas, pois moi variadas. Un proxecto vai ser para usar a inteligencia artificial para reforzar a saúde da gandeiría galega. Outro proxecto de deseñar un sistema para monitorizar os ríos por satélite, con fin de mellorar a súa xestión e prever posibles inundacións. Tamén outro proxecto de crear un semelgo digital do mar galego para planificar todas as actuacións que haxa que facer para manter a súa salubridade, moi útil de cara aos recursos marisqueiros, e tamén deseñar unha plataforma para reducir os trámites vencellados a todo o que ten que ver con axudas de emprego. Son 4 proxectos, dares un exemplo, que integran esta aposta da Xunta de Galicia, 21,5 millóns de euros en total, 40% fondo propio, o resto mobilizado en compra pública innovadora. Cambio de área, a proposta da Axencia Galega de Turismo, co fin de seguir reforzando a rede pública de albergues de cara ao Xacobeo 2027, os acordamos un convenio co Concello de Portas, en Pontevedra, para ampliar o albergue municipal que existe ali, incrementalo nun 60%, está en pleno camiño portugués, por lo tanto, dunha elevada utilización, e con esta ampliación pasarán de 27 a 43 prazas. É un investimento total, son 230.000 euros, o Concello aporta o 30% e a Xunta aportará os 190.000 euros restantes. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, cambio de acordo, digo antes, fai un ano, esta mesma semana vai facer un ano, da asunción por parte da Xunta de Galicia das capacidades de xestión sobre o noso litoral. Dixemos dende o principio, marcamos prioridades, unha das principais será simplificar os trámites e garantir a máxima transparencia e o coñecemento polos usuarios de toda esta tramitación con vistas a que poderán tomar decisións sobre o que se podía ou non podía facerse na costa. Neste ano implantamos unha nova solitude única e digital para todas as autorizacións, pusemos en marcha un rexistro de concesións de pública consulta para que calquera cidadán saiba que proxectos teñen permiso para exercerse no litoral e tamén unha guía sobre os requisitos para os chamados servicios de tempada, chiringuitos, terrazas, alugueiro de embarcacións. Todo isto xa está en vigor. Hoxe damos un paso máis e demoslle luz verde a unha guía práctica sobre os requisitos para poder organizar eventos nas praias ou no litoral, é dicir, eventos efímeros, non son actividades de tempada, senón autorizacións para realizar unha actividade concreta de corta duración nas praias ou na zona litoral sobre a que a Xunta de Galicia ten competencias. É dicir, unha guía sinxela para que se poida saber facilmente que requisitos hai que cumprir, pois, por exemplo, para facer unha competición deportiva, un festival ou calquer tipo de evento efímero nestas zonas. E, ademais, hai que decir que este tipo de actividades van quedar exentas do pago de taxas administrativas por ocupación temporal da costa, como viña sucedendo a toda agora.
A proposta da Consellería de Presidencia, seguimos apoiando os concellos para que melloren as instalacións, para mellorar as instalacións deportivas municipais mediante convenios con concellos. Os acordamos 800.000 euros en dos concellos. O primeiro en Vilamarín, Ourense, e o da máis cantidade, 634.000 euros, para que son casi a mitade que vai costar un novo pabellón polideportivo neste concello ourensán, Vilamarín. Vai estar no Parque Empresarial de Vilamarín, contará con vestiarios, aseos, bancada, unha capacidade de máis de 200 persoas. A Xunta aporta aproximadamente o 50% do seu custe de execución. E o outro convenio, de menor cantidad económica, 140.000 euros, para construir, para cubrir os custes, de poñerlle unha cuberta á pista polideportiva de Casanova no concello de Boimorto. Vai ser a primeira instalación deportiva con cuberta que exista neste concello. A Xunta de Galicia para a súa execución aporta 140.000 euros. Cambio de acordo de consellería. A proposta acordos da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. Empezo, como é habitual, pola parte de infraestructuras. Hoxe acordamos, dentro do Plan de Sendas de Galicia, unha nova senda peonil no Concello de Lugo, na parroquia do Ombreiro. Vai estar a marxe de estrada Lugo 234, 870.000 euros para unha senda de 1,2 kilómetros para peóns e ciclistas, unirá os núcleos de Ponte e de Riazón e terá unha execución de 12 meses. E, por darlles os acordos de vivenda, todos xuntos, perdón. Decía, na parte de vivenda, dentro do desenvolvemento da estrategia de solo residencial que aprobamos hai uns meses, que saben que busca a colaboración público-privada para que promotores privados e cooperativistas poidan, xunto coa Xunta de Galicia, cumprir o obxectivo de construir 25.000 inmobles, dos que o 80% van ser protegidos. Para iso hai que facer varios trámites. O principal é a figura dos chamados PIAs, proxectos de interese autonómico, que permite habilitar CHAM para construir vivendas. Agora mesmo temos en marcha 14 proxectos de interese autonómico en 13 concellos galegos. Están en diferentes estados de tramitación, 7 deles están máis avanzados e, polo tanto, xa teñen a aprobación inicial e compre seguir dando pasos para que, canto antes, este CHAM este a disposición para facer vivendas. E, polo tanto, sobre estes 7, hoxe tomamos un acordo que é autorizar a redacción dos proxectos de urbanización destes 7 proxectos de interés autonómico que xa teñen a aprobación inicial e, polo tanto, podemos dar este novo paso. Cando este desenvolvido o CHAM destes 7 PIAs, vanse construir 14.900 vivendas. Xa digo, 80%, algo máis, no caso deste 7, casi 83% desas 14.900 vivendas serán vivendas protegidas. Os costes destes proxectos de urbanización son 6,3 millóns de euros e o obxectivo é que ora imos facer os proxectos de urbanización, unha vez feitos, que xa as obras de urbanización do CHAM se poidan facer licitar no ano 2027 e, polo tanto, que a urbanización propiamente dita empece o ano que ven. Ora o que facemos son os proxectos de urbanización. As obras de urbanización serán o seguinte paso, serán no ano 2027. Cales son estes 7 PIAs? Pois un estará en Santiago, en Mallou, 3.600 vivendas, outro en Montemero, na Coruña, 4.400 vivendas, outro en Arteixo, na zona de Bayuca, a Penouqueira, 160 vivendas, outro en Lugo, no barrio do Sagrado Corazón, 1.265 vivendas, outro en Ourense, 1.435 na zona Escorial, 21, 2.000 vivendas no barrio de San Mauro, na cidade de Pontevedra, e 2.000 vivendas na zona do Ofimático, no concello de Vigo. En total, como digo, casi 15.000 vivendas, máis do 80%, 83% vivendas protegidas. Ben,
a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe fixemos un balance do estado dos proxectos nos que a Xunta de Galicia está colaborando cos concellos, cos pequenos concellos neste caso, para mellorar as súas redes de saneamento e abastecemento. Este é unha competencia municipal, xo temos dito moitas veces, pero está claro, sobre todo no caso destes pequenos concellos, que sin a colaboración da Xunta sería prácticamente inviable poder facer estes proxectos que teñen un elevado custo. O balance de hoxe revela que a Xunta está investindo casi 28 millóns de euros nunha trintena de obras para mellorar o abastecemento e o saneamento de agua en 26 pequenos concellos rurais. En total, teñen unha población de 65.000 persoas. Polo tanto, isto denota un pequeno tamaño que fai imprescindible a axuda da Xunta de Galicia para facer novas depuradoras, reforzar a rede de saneamento ou garantir o suministro. Hai varios, están no informe a súa disposición, pero, por exemplo, en Ponteareas, na zona rural, obras para mellorar a súa rede, en Cerdedo Cotobade e en Betanzos 5,1 millóns, nova depuradora de Sergude en Boqueixón 2,2 millóns, en Lousame, renovación de depuradora 1 millón, tamén en Salvaterra de Miño, en Abegondo, Malpico Crecente, obras por 4 millóns de euros. En xeral son, como digo, en total 28 millóns de euros para axudar a 26 concellos ou rurais de pequeno tamaño ou con zonas rurais que terían moi difícil por si mesmos facer estas obras. Sector primario, seguimos con Sería do Mar desenvolvendo os acordos en base ao acordo xeral que se tomou no seu momento para, con eses 23 millóns de euros, axudar a recuperación dos bancos marisqueiros logo dos temporais deste brao. Xa van 14 convenios asinados con cofrarías, seguimos avanzando e hoxe acordamos convenios coas cofrarías do Grove, Rianxo, Redondela e Ponte de Eume para a recuperación dos seus bancos marisqueiros. En total, 2,6 millóns de euros para actuar en 6 millóns de metros cuadrados, 200 profesionais beneficiados que van sementar casi 7 millóns de ameixas, de semente de ameixa, eliminación de especies invasoras e retirada de residuos. Consellería de Emprego, hoxe aprobamos algo máis de 20 millóns de euros en dúas convocatorias de axudas para seguir facilitando o acceso ao mercado laboral de máis de 5.000 persoas en situación de desemprego. Son dous convenios, un de 11 millóns de euros dentro dos chamados programas integrados de emprego, donde os desempregados compaxinan formación con prácticas e asesoramento personalizado. Aquí vanse beneficiar ao redor de 4.600 persoas. E, despois, ademais, o obxectivo é que, polo menos, un terzo dos alumnos acceda a un posto de traballo cando remate este programa integrado de emprego. E os outros 9,4 millóns, ata facer os algo máis de 20 os que me referi ao principio, son para a contratación de 400 persoas en entidades sin ánimo de lucro, contratos de 12 meses, para darles experiencia profesional e que poidan, normalmente, é o que sucede en edicións anteriores, quedar traballando nestas mesmas entidades que inicialmente os contratan con esta axuda da Xunta de Galicia. Acordos en materia de sanidade. O primeiro ten que ver coa ampliación do Hospital Universitario de Santiago, do CHUS. Saben que unha das actuacións previstas era a construción dun novo edificio, chamado o Edificio C, onde van quedar albergados a unidade de reproducción asistida, a de mama, hospitalización de día, unidade de dor, consultas externas de varias especialidades. Estas obras avanzan a bo ritmo e a previsión é que estean finalizadas durante este mes de agosto, é dicir, nun par de meses. Por lo tanto, compre ir dando pasos para que entre en funcionamento. A previsión é que no último trimestre do ano se poda atender a pacientes e o que facemos para cumprir ese objetivo agora é acordar investir e licitar 5,7 millóns de euros no equipamento deste novo edificio C da ampliación do Hospital Universitario de Santiago. Estes 5,7 millóns de euros é para adquirir dispositivos electromédicos e o mobiliario necesario para atender os pacientes. Digo que facemos en paralelo ao remate das obras, a fase final coa adquisición do material para que poida funcionar e recibir pacientes antes de que remate este ano 2027. Outro acordo en materia de sanidade, tamén de adquisición de material, ten que ver co sistema que
como recordarán, porque xa houve varios acordos do Consello que se refiren á adquisición mediante o método de compra centralizada, polo que a Xunta de Galicia está apostando respecto ao material sanitario cada vez máis e que, por exemplo, no último ano permitirnos aforrar casi 32 millóns de euros por este sistema de compra centralizada. Está funcionando, son evidentes os aforros sin disminuir ni moito menos a calidade do que se compra e, polo tanto, se damos un paso máis para institucionalizar este sistema e acordamos crear unha central de compras no Servicio Galego de Saúde para que se adique de xeito exclusivo a este método de compra centralizada, ou se acordamos os trámites para a súa creación e a previsión é que este en funcionamento xa durante o ano que ven. E, mentre non está en funcionamento, seguimos tomando acordos de compra centralizada, non a través desta central, individualmente, pero, bueno, seguimos facendo, e hoxe tomamos dous. O primeiro son 8,4 millóns de euros para a compra de equipos de infusión, que son aqueles dispositivos que se conectan a unha bolsa de medicación e a un catéter, 8,4 millóns de euros, para comprar estes equipos de infusión para todas as áreas sanitarias ao mesmo tempo durante 5 anos. Un aforro previsto de casi 800.000 euros cada ano. E o segundo acordo de compra centralizada, 21 millóns de euros para comprar por el sistema 8 medicamentos intravenosos para patoloxías especialmente complexas, esclerose múltiple, tumores hematolóxicos, artrite reumatoide, ou enfermedades raras. Neste caso, o aforro pode chegar en 4 anos ata os 6,2 millóns de euros. A proposta a cambio de acordo da Consellería de Economía seguimos aprobando os chamados planes directores para os sectores estratégicos que están identificados na nosa comunidade. Son 9, hai 3 sectores que xa teñen o seu plan director e que xa se está executando, é o sector da automoción, o sector do naval e o de forestal madeira. Ben, hoxe aprobamos un cuarto plan director que é o que se refire ao sector das TIC, que cada vez adquire máis peso en Galicia. Hai máis de 3.000 empresas, 240 startups, 4.000 millóns de euros ao ano facturan as empresas do sector TIC en Galicia. Hoxe, como decía, aprobamos o plan director da industria das TIC, que vai ser a folla de ruta de aquí ata o ano 2028, vixencia de 3 anos, e co que vanse mobilizar máis de 60 millóns de euros. Queremos que sexa, como decía, a folla de ruta para mellorar a competitividade das empresas TIC, xerar un emprego de cada vez máis calidade, e xa de moita calidade neste sector, e facer fronte aos retos deste sector, que son moitos, un sector enormemente competitivo. Vai haber moitas novidades, por exemplo, unha liña das UDAS, para que as empresas TIC galegas, especialmente as máis pequenas, se poidan incorporar ao negocio das tecnoloxías cuánticas e da inteligencia artificial e tamén apoios para fomentar e facilitar o crecemento das empresas máis pequenas e que sexan de maior tamaño neste sector. E último acordo que explicará máis polo miúdo o Consello de Facenda ten que ver co clima de estabilidade, do que falamos moitas veces, e que facilita un funcionamento normal da Administración galega e, polo tanto, dos servizos fundamentais que prestamos aos cidadán e tamén cunha xestión responsable das contas públicas. Isto nos levou, o que acabamos de facer, a aprobar o inicio da elaboración dos orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2027. Vivimos nun país que está sin orzamentos dende o ano 2023, pero tamén vivimos nunha comunidade autónoma que os aproba dende hai moitísimos anos regularmente, de acordo co que indica a lei, e que entran en vigor o 1 de xaneiro de cada ano do correspondente ao exercicio orzamentario, como ten que ser. Os orzamentos son unha ferramenta básica para que calquera goberno poida gobernar. Eu teño dito moitas veces, non concibiría poder facer unha labor de goberno sin dispoñer dunhos orzamentos. Por lo tanto, iniciamos un ano máis o camiño para aprobar en tempo e forma os orzamentos para o ano 2027, co obxectivo de que entren en vigor o 1 de xaneiro deste ano. Agora explicará o conselleiro cales son os elementos fundamentais, pero pode adiantarles piares centrais os que vimos defendendo dende sempre.
atención básica e fundamental aos servizos básicos esenciais, reforzándoos, ademais, cada ano, aumentando as súas dotacións, sanidade, ensino, dependencia. Seguirá habendo unha marcada aposta pola política de vivenda, unha liña estratégica para cumprir os obxectivos marcados e, por suposto, haber unha atención especial á enorme oportunidade que para Galicia vai supoñer o Ano Santo Xacobeo 2027, no que faremos un especial fincapé, porque o consideramos, creo que non hai dúbida, unha enorme oportunidade de promoción de Galicia en todos os aspectos. Ahora, para explicarlo máis polo miúdo, doi a palabra ao conselleiro. Bo día a todos. Pois, como acaba de indicar o presidente, efectivamente, damos comezo ao ciclo orzamentario do ano 27 neste Consello da Xunta. En primeiro lugar, que compre lembrar que os orzamentos son a expresión cifrada e sistemática do plan do Goberno para cada ano e, por tanto, recollen os obxectivos fixados, neste caso, pola Xunta de Galicia para o ano 27. Nas contas públicas fixamos as prioridades do Goberno co obxectivo de dar resposta ás necesidades da cidadanía nun ano concreto, pero marcada tamén nunha planificación estratégica a medio prazo. E o Goberno galego quere, nestes tempos nos que abundan as incertezas, poñer a súa estabilidade ao servizo dos cidadáns e achegar certezas e previsibilidade. Por eso, un ano máis, presentamos a orden de elaboración de orzamentos para o ano 27, que sairá publicada mañana no Diario Oficial de Galicia, onde se fixan as prioridades asignativas das contas galegas para o vindeiro exercicio. Con este trámite comezamos o ciclo orzamentario, como dicía, coa normalidade habitual, que continuará coa aprobación do teito de gasto a finais do mes de xullo e a entrega do proxecto de orzamentos o 20 de outubro para a súa aprobación antes de finais de ano en tempo e forma, co obxectivo de entrar en vigor o primeiro día do ano 27. Vexamos agora o contexto económico no que se aproba este inicio este escenario orzamentario para o vindeiro ano. Aí temos o mapa de crecemento da economía mundial previsto para o ano 27 do FMI. En el se recollen as previsións de crecemento. A primeira conclusión é que, afortunadamente, as tensións comerciais e os aranceis aplicados por Estados Unidos reducíronse dende abril do ano 25, aínda que seguen a ser máis elevados en relación cos que había no ano 24. Así mantense o impacto da guerra comercial en os saldos e nas relacións comerciais, pero con un efecto moi inferior ao previsto. Ademais, persisten as incertezas a nivel internacional asociadas ao conflito do Oriente Próximo, malla que o recente acordo de paz ten reducidas as posibilidades de novas escaladas de prezos e melloran as perspectivas dos mercados enerxéticos. O crecemento na zona euro para o ano 27 revisouse a baixa ata o 1,2% polo Banco de España no último informe de primavera e a inflación á alza ata o 2,3%. Pola súa banda, no que atinxe o contexto económico nacional, este se caracteriza por unha inestabilidade política a nivel central, marcada por esta falta de orzamentos xerais do Estado dende o ano 23 e tamén polo remate do estímulo investidor que supuña o Plan de Recuperación e Resiliencia que remata este ano. Ante este escenario, a política orzamentaria debería asegurar a solvencia financeira do país, preservar as bases de actuación que permitan unha capacidade de resposta inmediata perante eventuais acontecementos inesperados, combinando a orientación estratégica, a capacidade transformadora das políticas públicas e a prudencia fiscal. Neste contexto, os principais prescriptores de políticas públicas, a Unión Europea, a Comisión Europea, a OCDE e o Fondo Monetario Internacional, recomendan a España que dea un pulo ás reformas precisas para afrontar os principais retos que enfronta o noso país, pois a mellora do benestar e a converxencia con Europa dependen de que se apliquen estas reformas. Estou a falar de que é clave elevar a productividade para convertir o rebote cíclico en crecemento estrutural,
adaptarse a cambios a longo prazo no que atinse ao avellentamento e a transición enerxética, reducir os desequilibrios estruturais do país, paro, vivenda e educación e reforzar a sustentabilidade fiscal. Obviamente, a estabilidade orzamentaria favorece a realización destas reformas e semellan, por tanto, dificilmente posibles que se leven a cabo no contexto nacional actual. Por a nosa banda, en Galicia sigue a súa senda de estabilidade. E, aínda que condicionada por estas dificultades da nosa contorna a nivel nacional, mantemos o noso estilo propio que nos está a permitir ter un diferencial positivo de crecemento pospandemia de máis de 2 puntos, como se pode apreciar na gráfica, cunha distinta composición dos componentes do PIB. Primeiro apoiámonos na saída da crise nun mellor saldo exterior e agora nun forte crecemento do investimento e do consumo, máis do consumo privado que do público, que permite que un mellor comportamento, como dicía antes, da demanda interna en Galicia por maior aumento do investimento e deste gasto en consumo final. Xa teremos ocasión de expoñelo cando presentemos o teito de gasto para o ano 27, pero sí querería avanzar que Galicia afronta este escenario cunha residez financeira provocada pola non adaptación do marco de gobernanza económica europeo no eido nacional, o que obriga as comunidades autónomas a axustarse ao marco actual máis restritivo e ríxido no que atinse a regla de gasto. Por outra banda, quixera poñer en valor que Galicia ten unhas finanzas públicas sustentables e con marxe de manobra frente a posibles contingencias que van surdindo de diferentes formas cada un dos últimos anos. En efecto, levamos xa 8 anos dende o ano 20 en que cada exercicio, cando presentábamos este inicio de orzamentos, surdía unha nova incerteza a que facíamos frente. Galicia encadea 2 anos en déficit, mellorando dende a pandemia cada obxectivo anual de estabilidade orzamentaria, o que nos prepara mellor no eido nas finanzas públicas para adaptarnos a posibles contingencias futuras e tamén nos prepara mellor para cumprir os nosos obxectivos. En este contexto, en Galicia elaboramos a orden de orzamentos para o ano 27 como ferramenta fronte a esta incerteza, cun análise de impacto dos proxectos propostos nos orzamentos adaptándoos ao Plan Estratégico de Galicia e á conxuntura actual, preservando unhas finanzas públicas sostibles e con marxe de manobra fronte a futuros shocks como mellor garantía dos nosos servizos públicos e con políticas económicas reactivas e aliñadas co bloque europeo, cun obxectivo: maximizar o valor xerado polo sector público autonómico nun escenario fiscal exixente con propostas orzamentarias baseadas nas directrices xerais de orientación e rendemento estratégico que se fixan no Plan Estratégico de Galicia, que agora mesmo estamos a revisar, porque estamos precisamente no ecuador do seu cumprimento. E como queremos acadar este obxectivo? Pois, en primeiro lugar, seguindo a manter unha estabilidade e xestión fiscal responsable, unha solvencia que garanta, como dicía antes, uns servizos públicos de calidade. En segundo lugar, cunha avaliación da dimensión e impacto territorial do gasto. As propostas deberán avaliar a reducción das desigualdades territoriais, a contribución ao reto demográfico nas áreas rurais e intermedias e potenciar os polos de desenvolvemento local, asegurando que o impacto do orzamento se espalle de forma equilibrada por toda a comunidade autónoma. E, por último, cun aliñamento e integración co Plan Estratégico de Galicia 22-30 e unha orzamentación encamiñada a acadar resultados. Impacto real, medible e transformador sobre a sociedade e sobre o tecido productivo. Por iso, para o vindeiro ano, formulamos un orzamento para o despregamento e a consolidación das políticas públicas do Plan Estratégico cunhas prioridades que adiantaba, en certa medida, o presidente. As primeiras, maximizar o crecemento potencial da comunidade autónoma, modernizando e digitalizando o sistema productivo, establecendo un pulo polo desenvolvemento industrial sostible, a innovación, o apoio ao emprendemento das persoas autónomas, a atracción de novos proxectos empresariais e a transición enerxética. Pero tamén seguimos a apostar polo coñecemento e a innovación como modelo de crecemento, buscando sustitución financeira para os fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia que financian estas políticas que agora rematan. Reforzaremos continuadamente os servizos públicos fundamentais, en especial os servizos existenciais, con máis medios persoais e digitalización e modernización dos centros de atención primaria e hospitais. Cun modelo educativo inclusivo, accesible e de alta calidade,
que reforza a formación profesional, en especial a formación profesional dual e a orientación profesional e das competencias digitais. Con recursos asistenciais dedicados á dependencia e aos servicios sociais, con coordinación sociosanitaria, atención centrada na persoa, programas de protección frente á soidade e a exclusión social. Seguiremos impulsando tamén unha das políticas primordiais desta legislatura, a política de vivenda, desenvolvendo o Plan de Vivenda de Galicia, mantendo o alto esforzo investidor e facilitando o acceso asumible ao lugar e a rehabilitación residencial. Tamén apoiando as políticas activas de emprego, formación profesional e retorno do talento, con especial atención á mocidade, ás mulleres e ás persoas en risco de exclusión. Tamén aproveitaremos o Ano Santo Xacobeo 2027 para fomentar un turismo sustentable e vertebrador, e apoiando tamén a cultura e a lingua galega, vencellando a economía creativa, a internacionalización e a innovación digital. Por último, tamén apoiaremos a xestión eficiente e integral das competencias no litoral. Apoiaremos a mobilidade sostible, a protección do medio natural, en especial do monte e da auga, e o desenvolvemento e modernización das cadeas marindustria e agroindustria. Esas serán as prioridades asignativas do vindeiro orzamento. En definitiva, esta situación amosa o importante que é ter aprobados uns orzamentos en tempo e forma que lamentablemente non acontecen en todas as administracións, porque xa que a nivel central e nos afecta en especial tamén no financiamento autonómico, o Goberno central leva case 3 anos despois de celebrarse as eleccións xerais, insisto, sin orzamentos a día de hoxe, nin que tampouco está claro que os vayamos ter no vindeiro exercicio. En Galicia estamos a preparar os terceiros orzamentos desta legislatura, mentras que en España se acumulan 3 prórrogas orzamentarias. Pola nosa banda, o Goberno galego porá de novo a estabilidade ao servizo dos galegos e das galegas, será previsible, achegará certezas e inicia con normalidade a elaboración dos orzamentos para o vindeiro ano 27. Moitas grazas. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira, estamos a escasos días de que empece a temporada de alto risco de incendios. Quería preguntarlle como ve o dispositivo este verán, tendo en conta que os expertos piden ir máis alá de reforzar a extinción, senón facer fincapé nun cambio de modelo territorial, e tamén se, diante das inclemencias meteorolóxicas, a vaga de calor da semana pasada e demais, se está preocupado por como pode vir este verán en canto a incendios. E quería preguntarlle tamén, coa publicación no Diario Oficial de Galicia do proxecto de SAIC, falase dunha planta de ensamblaxe e de montaxe, non de fabricación pezas. Non sei se isto supón unha pequena decepción ou xa se contemplaba. Gracias. Sí, a primeira pregunta, decía usted, sei que está preocupado, por suposto, sempre porque o risco de lume sempre está aí e, por desgracia, se producen e, por lo tanto, o que hai que facer é intentar estar o máis preparado posible, con independencia das condicións meteorolóxicas que estamos vendo que son moi cambiantes. Tivemos moi altas temperaturas hai unha semana, esta semana baixaron, houve chuvias, e agora anuncias outra vez unha subida das temperaturas. Por lo tanto, creo que o especial fincapé que se veu facendo estes últimos meses nos labores de prevención, aumentamos o doble os recursos orzamentarios para colaborar cos concellos e cos particulares para que limpiaran as súas fincas. Todo isto foi un traballo destes últimos meses, é certo que dificultado polo, aí sí que hubo un cambio de modelo, moito máis fincapé, tomamos algunhas determinacións logo dos lumes do ano pasado en Ourense respecto a permisos de queimas. Vían que esta mesma semana tomábamos algúns tamén que eran apoiados polos sindicatos agrarios respecto a rozas, e agora o que estamos facendo fincapé é ter todo preparado
outro día se reunía o Pladiga todas as administracións do dispositivo de extinción, con máis persoal, con máis medios, cunha nova dirección. Eu agardo que todo isto sirva para disminuir ao máximo o número de lumes si se producen durante estes meses centrais do Brao, que teñan a menor incidencia posible. Dende logo, traballar para iso con magníficos equipos moi profesionais, teño dito moitas veces, na miña opinión, os mellores de España e probablemente de Europa, todo iso intentámoslo facer o mellor posible. Respecto á segunda pregunta, non está, dixemos dende o principio, unha das razóns do traslado de Saica a Europa, a Galicia, é poder fabricar aquí e evitar con esos aranceis que ata agora teñen que pagar pola fabricación ali no seu país de orixe. Por lo tanto, este é un proceso gradual, dixémoslo dende o principio, empezan con proceso de ensamblaxe, pero tamén haberá fabricación. Eu creo que unha magnífica nova, que se irá despegando gradualmente, que ten uns hitos, ademais, moi fixados, moi estritos, e estamos traballando intensamente para que se poidan cumprir, pero todo ese despliegue non tería ningún sentido que non houbera tamén fabricación, pero aparte que en todas as conversas, en todos os acordos, é un despliegue gradual que se irá facendo. Saben que o primeiro é a chegada dos primeiros barcos fabricados en China, xa desembarcados en Ferrol, ata agora se estaba facendo en Tarragona, e por aí empezará un proceso gradual que creo que é o principio de magníficas novas para o tecido industrial de Galicia. A semana pasada aprobábase no Congreso, a lei está para avanzar no traspaso da AP9 a Galicia. Nese acordo, incluíase que o Goberno estatal debía asumir a responsabilidade civil polas decisións que el tomase respecto á AP9, sobre todo, que a vista posta a posible indemnización en caso de que se declarase pola Xustiza Europea ilegal a prórroga da AP9, non? Entón, a pregunta é por que considera vostede que isto non se garante suficiente? E a segunda pregunta a este respecto, isto ahora pasaría a unha comisión mixta, cal sería a postura aos peticións que o Goberno galego plantearía nesa comisión mixta ao Goberno estatal? Gracias. Sí, mire, moi sinxelo, porque ese acordo que di é de acordo ás posibilidades que haxa no momento en que haxa que asumir as responsabilidades. Xe unha cláusula que deixa as posibilidades absolutamente abertas a que o Goberno central faga o que estime oportuno. Eu pregunto, que problema hai se había un acordo parlamentario onde quedaba negro sobre blanco, perfectamente delimitado e garantido que a transferencia non suporía ningún coste engadido para Galicia, porque todo eso agora se cambia por cláusulas absolutamente ambiguas. Mire, é tan evidente que non se sabe moi ben por qué. Tanto o Partido Socialista como o BNG, que falaban ata da gratuidade, e agora resulta que da gratuidade xa non se fala, do que se fale dunha transferencia cun montón de incertezas que deixan absolutamente aberta a posibilidade de que os galegos, e que non é a Xunta de Galicia, son os impostos dos galegos, os que teñan que asumir as cantidades das que se quere librar o Goberno central. É tan sinxelo, resposto á súa segunda pregunta, que é o que plantexaremos na Comisión de Transferencias, a que, por suposto, acudiremos, tan sinxelo como decir que aquelo que acordamos por unanimidade no Parlamento de Galicia é o que hai que respetar. Poñendo esas cláusulas, non hai ningunha dúbida de que os custes que se poideran xerar serían asumidas polo Goberno central, é dicir, sería unha transferencia axeitadamente financiada. O acordo do Congreso deixa todo nunha absoluta incerteza que non é casualidade. O Goberno central neso está actuando con intelixencia, está propoñendo unha redacción, o increíble é que acepten o Partido Socialista e o BNG, que deixa abertas absolutamente as posibilidades de que sexa Galicia quen teña que asumir os custes que a lei corresponde. Bo día, presidente. Eu lle quería preguntar pola relación coa Comunidade de Madrid. Sabe que nas últimas semanas houve varias polémicas, o tema do abono de transporte, tamén as sancións que se impuxeron a varios comercios digitais de Galicia. Non sei se iso tensou de alguna forma unha relación que ata agora, polo que se sabía, era cordial. E sobre o tema do transporte, falaba a semana pasada da reciprocidade. Non sei se unha semana despois saben xa como se podría plasmar esa reciprocidade e se se podría aplicar outros ámbitos como, por exemplo, o sanitario, porque a afluencia de turistas en verán, moitos deles da Comunidade de Madrid, pois obriga a reforzar os servizos, por exemplo, na costa. Gracias. No, efectivamente, son relacións cordiais. Eu pretendo ter relacións cordiais, aparte creo que o estamos demostrando con absolutamente todas as comunidades autónomas. Creo que iso é beneficioso
para Galicia é o normal. Se falamos de respeto entre territorios, sempre digo, non máis que ninguén, pero tampouco menos. Eso pasa por ter tamén as relacións cordiais en todo momento e, por suposto, tamén coa Comunidade de Madrid, onde tantos galegos residen e onde tantos madrileños teñen moitísima relación con Galicia e nos visitan no Brao, pero non só no Brao. Pero iso non quita con que non teñamos que defender os nosos intereses, que é o que estamos facendo. Efectivamente, estas dúas circunstancias que vostede relataba, se trata simplemente, no caso das sancións a comerciantes, estamos asistindo na elaboración das alegacións, porque creemos que lles asiste a razón e, por lo tanto, o que podemos facer é asesorarlles unha decisión da Comunidade de Madrid e nós o que podemos facer é colaborar cos comerciantes galegos na redacción dunhas alegacións en defensa dos seus dereitos. E respecto a outra pregunta, a reciprocidade, que se plantexou con ocasión do bono de transporte, eu só dixen outro día. Eu creo que somos un país aberto, por lo tanto, eu prefiro que non ter que facer este tipo de plantexamentos. Agora, se unha comunidade autónoma, neste caso Madrid ou calquera outra, decide facelo, lóxicamente, nós o que temos que pedir, exixir, é que haxa unha reciprocidade. E se os galegos que utilicen certos servizos unha comunidade autónoma decide que teñen que pagar por iso máis que as persoas que están empadronadas ali, lóxicamente, en Galicia a reciprocidade consiste neso, decir, pois os que sesan desa comunidade autónoma e utilicen, aproveitándose das ventaxas do orzamento galego, determinados servicios, simplemente haberá que facer o mesmo, unha reciprocidade, en ese sentido iría ese convenio que plantexamos. Xa digo que acabamos de recibirlo, hai que ver as fórmulas, facer os cálculos, pero se finalmente esa iniciativa fora para adiante, nos, desde logo, intentaríamos chegar a un acordo dentro da máxima cordialidade baixo o principio de reciprocidade. E se os galegos teñen que pagar ali, ou a Xunta de Galicia ten que facer algún tipo de desembolso, o lóxico é que a Comunidade de Madrid o faga aquí tamén polos madrileños que utilizan gratuitamente os servicios galegos. Boa tarde. Dous asuntos. O primeiro deles sobre as escolas infantís. Se unha reducción das ratios supón unha ameaza para a gratuidade do modelo en Galicia, quere iso decir que hai un problema no modelo que se está aplicando na comunidade? E, por outra banda, está vostede de acordo coa reivindicación que é tradicional dos traballadores e as traballadoras deste tipo de escolas de que hai que baixar as ratios, precisamente? E outro asunto é sobre as declaracións de Alberto Núñez Feijóo sobre quen paga a súa casa. Pensa que esas declaracións contribuíron a que haxa máis dúbidas en vez de aclarexar o asunto? Gracias. Sí, un momentiño, quería, antes de responder ás súas preguntas, por matizar, estaba pensando, porque a pregunta era sobre se outros servicios tamén, non estamos plantexando a reciprocidade sobre o que se nos plantexou, que é o transporte, non estou pensando neste momento, por suposto, na reciprocidade en outro tipo de servicios, nin creo que fora desexable. As preguntas, bueno, é que eu creo que o sistema en Galicia, gratuito, das escolas infantís, estaba funcionando aceitadamente e había un récord de escolarización nas edades máis temperás. O que propón o Goberno agora é con este modelo, con este plantexamento, é tanto como decir que habería que dobrar o número de prazas ou baixar a metade o número de matriculados. É unha cuestión tan sinxela como eso. Por lo tanto, estaba funcionando ben e esta proposta que se fai agora sen ningún tipo de financiamento a complica absolutamente. Dixémolo a semana pasada e eu volvo a dicilo porque é así, e está aquí o Consello de Facenda. Compromete moi seriamente a gratuidade das escolas infantís, porque un obriga sen ningún tipo de financiamento. Eu recordo que o presidente Sánchez no seu discurso de investidura dixo que iba a, non sei se asumir totalmente, pero, desde logo, que iba a implicarse no financiamento das escolas infantís, na gratuidade diso. Pasaron xa 3 anos e non fixo absolutamente nada. E agora nos encontramos con esta proposta que complica sobremanera un sistema que estaba funcionando, na miña opinión, aceitadamente, que era un sistema modélico que estaban imitando, non nesta intensidade, pero imitando outras comunidades autónomas. Respecto á segunda pregunta, mire, quen sacou o tema foi o presidente do Goberno no debate do Congreso do outro día e con todo o que escoitamos, nun debate de horas,
con todas as cousas que estamos vendo todos os días judicialmente, esta cortina de fume, esta acusación de que ten tantas acusacións no seu entorno, no seu goberno máis próximo, ahora mesmo en riba da mesa, acusacións judiciais, e isto intento desviar a atención, dende logo non vai contar coa miña colaboración. Moi ben, moitas gracias.